Novo fallo nas pulseiras antimaltrato. O sistema caeu durante varias horas. Desde o Ministerio de Igualdade din que as vítimas foron avisadas e que o botón do pánico seguiu funcionando. A Xunta exixe responsabilidades e cualifica de erro inadmisible do Goberno Central este novo fallo no sistema de protección. Galicia reforza a protección aos profesionais sanitarios e vai ser pioneira en incluir tamén os técnicos de emerxencias. Haberá multas de ata 15.000 euros e regúlanse as gravacións nas consultas. Os pacientes terán que pedirlles permiso aos médicos. O temporal Claudia activa avisos en case toda a comunidade, os máis importantes na costa noreste da Coruña e no litoral de Pontevedra. Houbo refachos de vento por riba xa dos 120 km/h. Boas noites. Novo fallo das pulseiras antimaltrato que protexen as mulleres vítimas de violencia sexual. O Ministerio admitiu que o sistema caeu durante varias horas este martes, unha caída que afectou tamén a mulleres galegas, segundo a Xunta, que cualifica o erro de inadmisible. O Ministerio de Igualdade recoñece que o sistema de control sufriu unha caída este martes que provocou que os dispositivos deixaran de funcionar durante varias horas. Segundo o Ministerio, a causa foi unha sobrecarga do sistema. As pulseiras antimaltrato envían un aviso ao teléfono móvil da vítima se o maltratador rompe as medidas de afastamento. Nese momento, a vítima pode pulsar o coñecido como botón de pánico para contactar coa policía. O Ministerio de Igualdade defende que tanto este botón como os servizos de emerxencia seguiron activos. O Ministerio di que activou o protocolo de protección, avisou as vítimas e dá por resolta a incidencia que atribúe a un problema técnico. Problema que se une aos que se coñeceron en setembro, que incluíron tamén perda de información e que remataron coa reprobación no Congreso da ministra Ana Redondo. A Xunta de Galicia cualifica de irresponsabilidade e erro inadmisible do Goberno Central este novo fallo nas pulseiras telemáticas. Desde a Consellería de Política Social din que tiveron constancia de que un importante número de vítimas de violencia de xénero en Galicia recibiron unha mensaxe nos seus dispositivos que poñía que a comunicación non estaba dispoñible. A Xunta di que reclamou en numerosas ocasións información sobre as incidencias nas pulseiras, pero que de momento non obtivo ningún tipo de resposta por parte do Ministerio de Igualdade. Carlos Mazón compareceu esta tarde a petición propia na Comisión de Investigación sobre a DINA do Parlamento Valenciano 8 días despois da súa dimisión. O aínda presidente en funcións evitou responder a maioría das preguntas sobre a súa actuación e culpou o Goberno Central e as súas axencias de non dar información suficiente sobre as dimensións da DINA. Malia que non aclarou a cronoloxía da tarde, Mazón defendeu que a súa ausencia no CECOPI nas primeiras horas non atrasou o envío da alerta á poboación. Durante a súa comparecencia, un grupo de vítimas que non puideron entrar á sala en que falaba Mazón pedían na rúa a dimisión de todo o Goberno valenciano. Nadie me pidió permiso para refrendar o para refutar ninguna decisión del CECOPI, ni sobre ningún aviso como es ALER, ni sobre la forma de gestionar los rescates o cómo comunicarlo. ¿Quién en su sano juicio podría estar en contra de alertar a la población? Yo he asumido tal nivel de responsabilidad política que he acabado renunciando al cargo de presidente de la Generalitat. Y aquí no viene nadie a responder. Aquí nadie asume responsabilidades por parte del Gobierno de España. Nadie da explicaciones, nadie da sus llamadas, nadie da su itinerario. Y el único que dimite, el único que asume responsabilidad, he sido yo. Este mesmo martes, o Partido Popular designou a Juan Francisco Pérez Llorca como candidato a presidir a Generalitat de Valencia, en substitución de Mazón. Agora ábrese o período para a negociación con Vox, cuxo apoio é imprescindible para que poida ser investido presidente. Pérez Llorca é deputado autonómico, secretario xeral do PP valenciano e foi a man dereita de Carlos Mazón durante os últimos anos. O xuízo contra o fiscal xeral do Estado encara a recta final. Hoxe deixou unas afirmacións como a do decano de Colexio de Abogacía de Madrid que di que a nota de prensa da Fiscalía nunca debeu saír á luz porque se podían desmentir informacións sen revelar correos confidenciais. O decano do Colexio de Abogados de Madrid mantivo que a nota de prensa da Fiscalía nunca debeu saír. Percepción de carácter insólito de la publicación de la nota. E confirma que lle pediu explicacións á fiscal provincial. Se sentía como un sándwich. Pilar Rodríguez dixo sentíase presionada e tirou balóns fora. Me comenta
que la nota simplemente lleva el sello de la Fiscalía, pero que no, de la Fiscalía Provincial, pero que no había salido directamente de la Fiscalía. O día seguinte, segundo Eugenio Ribón, o fiscal xeral tentou rebaixar tensión. Poner ciertos paños calientes, si me permiten la expresión. O fiscal delegado de Protección de Datos saiu en defensa de García Ortiz. Declara que a norma permitíalle destruir o seu móvil. Si el Ministerio, el usuario correspondiente, no confía en que esos datos personales no vayan a ser adecuadamente borrados o suprimidos, tiene la facultad de destruirlos. E o xornalista da cadena SER, Miguel Ángel Campos, sostivo que tivo acceso ao correo 6 horas antes de que chegara o fiscal. El fiscal general del Estado, que no es mi fuente. O xuízo reanudouse este martes co eco aínda das palabras de Pedro Sánchez proclamando a súa inocencia. Manifestar ese respeto a la justicia no es contradictorio con trasladar también una opinión. Lo que ponen en evidencia es que el fiscal general del Estado presuntamente delinquió siguiendo órdenes del Palacio de la Moncloa. Este mércores será cando García Ortiz dea a súa versión. Na sesión de tarde compareceron outros 4 xornalistas. Unha redactora del Plural, o primeiro medio que publicou o pantallazo do correo filtrado, acolleuse o segredo profesional para non desvelar a súa fonte. Tampouco o fixo outro informador, Fernando Peinado. Este xornalista del País situou a orixe da filtración na Fiscalía da Comunidade de Madrid e non no círculo de Álvaro García Ortiz. A exmilitante do PSOE Leire Díez presentouse como enviada do partido na xuntanza que mantivo o pasado maio co fiscal de Madrid, Ignacio Estampa. Aí se escoita na grabación que o propio fiscal realizou daquela reunión. Nese audio, Díez preséntase como a persoa que puxo o PSOE para indagar nas supostas irregularidades nos informes policiais e nas actuacións da Fiscalía Anticorrupción en relación cas investigacións que afectaban os socialistas. A grabación é unha das probas que se vai presentar no xuízo que se segue contra Díez por intento de suborno e tráfico de influencias. Galicia reforza a protección dos profesionais sanitarios. A Xunta modifica a lei para triplicar as sancións por agresións ao persoal da saúde segundo a gravidade, con multas de ata 15.000 euros. A norma protexerá a todos os profesionais e con independencia de que o ataque se produza no centro, nun domicilio ou no traslado en ambulancia. Gloria. Galicia vai ser a primeira comunidade que protexa das agresións os técnicos de emerxencias e do 061. Ademais, a Lei de Saúde Galega vai regular as grabacións dentro das consultas e contempla a chamada violencia digital que tanto os doentes como os seus familiares poidan exercer sobre os profesionais da saúde. A norma recolle sancións que van desde os 300 ata os 15.000 euros por insultar ou agredir os traballadores da saúde. Máis de 850 sanitarios comunicaron o ano pasado que sufriron algún tipo de violencia. Para atallar estes ataques, a Xunta modifica a Lei de Saúde. Volvo a decir, tolerancia cero frente a conductas violentas ou que poñan en risco o persoal dos centros sanitarios. Multas por infraccións graves xa existían, pero non se aplicaban na práctica. Para que a protección sexa máis efectiva, agora tipifícanse segundo a gravidade con sancións de entre 300 e 15.000 euros. Beneficiarán todo o persoal dos centros públicos e privados. Coa que Galicia será a primeira comunidade en contemplar sancións por agredir a técnicos de emerxencias ou do 061. Ata agora, este persoal sanitario non estaba incluído no ámbito de protección frente a posibles agresións. Hai máis novidades. O agresor pode ser cambiado de centro e facilitaráselle a mobilidade laboral ao sanitario agredido. A lei tamén sancionará a violencia digital exercida por pacientes ou familiares para protexer os profesionais fora do centro. E regulará, ademais, as grabacións nas consultas. Estas grabacións, sin consentimento ou coa posición do profesional, entenderase como quebra de relación de confianza, polo que o profesional poderá suspender a asistencia deixando constancia na historia clínica. A Xunta remite agora este texto ao Parlamento coa previsión de que entre en vigor no 2026. O sindicato CIGA confirma que emprega a chamada caixa de resistencia para pagarlles os afiliados cando secundan as folgas contra a Consellería de Educación. Esta caixa serve para compensar a perda do salario dos manifestantes afiliados cando os conflitos se alongan no tempo. O Partido Popular cree que forma parte dunha estrategia do nacionalismo de crear tensión nas rúas. Sobre a utilización dos fondos da CIGA para compensar os afiliados que van á folga, a dirección do BNG prefire non entrar en valoracións. Onte Ana Pontón cualificou este feito simplemente como de bulo. Hoxe mesmo a viceboceira nacionalista Olaya Rodil utilizou a palabra mentira e apuntou as críticas do Partido Popular.
Dicía onte a portavoz nacional do BNG, eu insisto, é que non imos contestar ás mentiras do Partido Popular, porque cada día inventan unha para desviar a atención do importante, que é no que estamos centradas desde o Bloque Nacionalista Galego, como é a defensa da sanidade pública. Desde as filas populares insisten en que esa información é certa e que a estratexia do sindicato vai na liña apuntada polo BNG de sementar as rúas de protestas e manifestacións. Non son bulos. Son comportamentos inaceptables do sindicato nacionalista ante os que a señora Pontón cala. Os populares apuntan xa que no próximo pleno se dirixirán de novo a voceira do BNG para saber se apoia este procedimento do sindicato da CIGA. O Goberno galego alerta do risco de que Vigo quede sen auga. Nunha carta enviada ao alcalde, a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, denuncia que se atoparon deficiencias na presa de Eiras. 2 das 4 válvulas que regulan o fluxo da auga que se envía á estación potabilizadora estarían danadas e oxidadas. Estas válvulas, di a conselleira, foron instaladas hai 50 anos e nunca foron renovadas. Ángeles Vázquez pídelle a Abel Caballero unha reunión o antes posible ante a preocupación de que máis de 400.000 vigueses poidan quedarse en auga. A Xunta recorre no Tribunal Supremo os decretos do Goberno Central que regulan o traslado de menores estranxeiros contra os que xa presentara recurso ante o Constitucional. Rueda acusa ao Goberno de non darlles nin información nin medios para atender os migrantes. Estableceu unha serie de criterios sin ter en conta as comunidades autónomas en canto a distribución. Non temos comunicación en canto a distribución e asignación de menores por comunidade autónoma, non temos comunicación da planificación dos envíos, non, en todo caso, o financiamento é claramente insuficiente. O presidente da Xunta anunciou a través da rede social Xe que mantivo unha conversa co presidente do Uruguai para interesarse pola situación do contrato co estaleiro galego Cardama. Alfonso Rueda di que puxo tanto a Yamandú Orsi do prestixio da construción naval en Galicia e que ambos acordaron abrir unha canle de comunicación permanente para seguir os avances do caso. A Unión Europea simplifica a política agraria común, menos burocracia, menos inspeccións, máis apoio aos pequenos agricultores e un aforro millonario pro sector. Bruxelas, María Calvo. Si, o Parlamento e o Consello Europeo acordaron facer unha PAC con menos trámites para os traballadores do campo. A partir de agora, só se fará unha inspección ao ano e os pequenos agricultores recibirán máis axudas directas cun sistema de pagos único máis sinxelo. Tamén se reduce o papeleo para as explotacións ecolóxicas que serán recoñecidas automáticamente en certos requisitos ambientais. A reforma permitirá aforrar máis de 1.600 millóns de euros para os agricultores e máis de 200 millóns para as administracións nacionais. Os reis de España cearon esta noite co líder chinés Xi Jinping e a súa dona. Foi un encontro privado, preludio da asinatura de acordos e a cea de gala prevista para mañá. Serán os actos centrais da primeira visita de Estado de Filipe VI á China. Hoxe, nun encontro con 400 empresarios, o monarca defendeu a cooperación entre os dous países e reclamou que se resolvan as dificultades que aínda atopan as empresas españolas naquel país. Si queremos construir una relación económica sólida y duradera entre China y España, debemos hacerlo sobre la base de la confianza mutua, la apertura y la seguridad jurídica, donde el comercio y la inversión sigan siendo motores de estabilidad e de progreso. O peche de goberno dos Estados Unidos que comezou o día 1 de outubro afectoulles aproximadamente a 800.000 empregados federais. Xa é o segundo máis longo da historia, pero está preto de rematar. Nova York, Argemino Barro. Efectivamente, a Cámara de Representantes ten que votar a medida ratificada no Senado, que logo pasará á mesa do presidente Donald Trump. Se non hai sorpresas, terminarán máis de 40 días de incerteza política e económica. Os funcionarios cobrarán os seus salarios atrasados, os aeroportos volverán funcionar a plena máquina e o goberno terá orzamentos para operar polo menos ata o 30 de xaneiro. Por outra banda, o apoio grave a este acordo de 8 senadores demócratas centristas creou un cisma na esquerda, xa que o pacto non inclúe as axudas de sanidade que pedían a maioría dos demócratas. Nos últimos días aumentou o coro de voces progresistas que piden a dimisión de Chuck Schumer, o líder da minoría demócrata no Senado, por non poder manter a orde nas súas filas.
O temporal Claudia deixase notar a esta hora en todas as provincias galegas por vento, chuvia e mala mar. As zonas máis castigadas son as costas de Pontevedra e o litoral noroeste da Coruña, ambas as dúas con aviso laranxa. Estas son imaxes desta tarde en Porto do Son. En Muras rexistráronse refachos xa de 123 km por hora e en Santa Comba acumulan 49 litros por metro cadrado. Moita precaución porque os avisos estarán activos toda esta noite. Un consumo de luz irregular puxo a Garda Civil sobre a pista dunha rede que se dedicaba a cultivar marihuana nos concellos de Oroso e O Pino. Iván. Así é, hai xa 6 persoas detidas nesta operación que foron postas a disposición do xulgado da Arzúa, que xa decretou o ingreso en prisión provisional para 3 delas. 2 detidos, 2 son de Negreira, 2 de Cambados, un de Ames e outro de Vilagarcía de Arousa. Un consumo excesivo de electricidade, unha electricidade que empregaban para coidar, para cultivar as plantas de marihuana, foi o que puxo a Garda Civil no rastro destas persoas. Seguindo esas pegadas, acabaron descubrindo máis de 1.500 plantas de marihuanas en 2 naves industriais nos concellos do Pino e tamén de Orosa. Tamén se fixeron rexistros nos domicilios destas persoas, onde se atoparon 13 kilos de marihuana, tamén cartos en efectivo, concretamente 29.000 euros e tamén 4 vehículos. Grazas, Iván. Os servizos de emerxencias tiveron que se afanar durante horas para retirar un camión que se accidentou en Bastavales, no concello de Brión. O transporte pesado que levaba 2 remolques saiu da vía e acabou encaixado na cuneta. Tiveron que utilizar un cable de aceiro e un guindastre para sacalo de ali. Os veciños queixanse de que non é unha vía axeitada para a circulación deste tipo de transportes. E atención, o accidente múltiple que provocaron os xabarís na vía rápida que vai de Sanxenxo ao Grove. Varios condutores toparon cunha familia completa destes animais. 1, 2, 3 e así ata 5. Suponse que unha familia completo, a nai coas crías. Impresiona ver os ciscados no asfalto, pero impresiona máis aínda atopalos de fronte. Cando me din cuenta, tiña 5 jabalís no medio da carretera, non tiña por onde pasar. O me din cuenta estaba encima deles. Saltaron airbags, defensa, capó, a porta, o cristal. Rubén foi o primeiro, estragou a furgoneta de traballo, pero detrás del foron caendo outros condutores, tal cal fichas de dominó. 5 coches máis, polo menos. Cando vimos o jabalí non nos dou tempo a nada, nos pasamos todo por riba, desfixemos o coche por debaixo, estaban tirados todos na carretera. O máis medo que tiña, que non sabía se eran animales, se eran personas, que era o que había ali tirado. É un problema recorrente neste treito da vía que vai de Sanxenxo ao Grove, á altura de Noalla. A mesma vía rápida, un poquinho antes de Sanxenxo. Tuvemos outro accidente tamén con outros 2 bichos, ese sí que os collemos nós. O vallado todo cae de alambrado para que non crucen os animales, está moi deteriorado. E os jabalís, principalmente, onde está o cementerio de Noalla, que é a principal salida deles, aí cruzan para baixo e depois van ao largo da carretera. De feito, a historia puido repetirse só unha hora despois do primeiro sinistro. Chovía bastante, xa era de noite e sí que vin como unha sombra. Entón sí que paramos todos os coches, que íbamos bastantes en fila. A presenza de xabaril no contorno da Lanzada é cada vez máis habitual e tamén máis perigosa. É como bater contra o muro. Novidades na investigación do accidente dos Altamontes en Vigo en que morreu unha persoa o ano pasado. O xulgado reclamalle ao Concello as comunicacións ca policía, incluindo correos electrónicos. Tamén pide información sobre as festas do barrio de Coia, suspendidas este ano e que despois sí que se fixeron pero sen atraccións. O xulgado tamén demanda que se explique por que Vigo non conta cun plan de inspección municipal. A primeira plantación industrial de limóns de Galicia está en Tomiño e sorprende pola súa variedade. Xunto ao cítrico tradicional, nesta plantación cultívanse lima cafir, lime cuat ou caviar de limón, variedades pouco comuns e especiais que están conquistando a alta cociña. Nesta plantación da parroquia de Barrantes, en Tomiño, cultívanse os cítricos máis exóticos de Galicia. Pois hai yuzo, hai bergamota, limón rosa, caviar cítrico, cuncuat, lima cuat. Variedades pouco comuns e moi atractivas para a hostalería e a alta cociña, que cada vez demandan máis este tipo de produto polo seu sabor e o seu aroma.
E esa xente é a que demanda pois esos produtos especiales porque eles queren facer as súas cousas especiales en restaurantes de estrela Michelin. Esta xente que se quere salir un pouco do común, non? É dicir, que queren destacar e que en algunhas ocasións querían estes produtos e tiñan que vir de fora. A idea xurdiu ao transformar unha finca de eucaliptos nunha plantación de limoeiros. E, bueno, non queríamos entrar no que xa tiñamos, queríamos facer algo distinto que pudera enriquecer un pouquiño máis a zona, non? Entonces aí fixemos unha primeira parte onde plantamos 250 árboles de limón e, bueno, casualmente a nosa sorpresa foi que foi perfecto. Con máis de 3.000 árbores en produción e novas variedades en ensaio, Cítricos Rías Baixas é un exemplo da diversificación do campo galego. Hoxe é San Martiño, festivo en 30 concellos de todo o país, os máis deles na provincia de Ourense. Ali celebran o Día Grande dos Magostos, Andrea. Si hoxe é xornada festiva en Ourense con motivo do San Martiño e co Día Grande do Magosto como reclamo turístico. Por este motivo as rúas da cidade leva todo o día cheas de xente. Ademais, estiveron repartindo castañas gratis dende as 6 da tarde en diversos puntos da cidade, como a Praza Maior ou a Praza Bispo Cesario. E tamén outros reclamos gastronómicos da xornada foron o chourizo ou mesmo os callos. E agora, nestes intres, como podedes ver as miñas costas para poñerlle fin a esta xornada festiva, estamos vivindo aquí en Ourense un pase musical da Orquestra Olympus. Grazas, Andrea. E hoxe queremos facerlles unha recomendación para visitar este outono. Viaxamos ata a Ribeira Sacra luguesa para descubrir unha das xoias máis sorprendentes do patrimonio galego. A igrexa de Santa María de Nogueira, no concello de Chantada. Un templo románico que garda no seu interior unhas pinturas murais únicas, uns frescos que fan que sexa coñecida como a Capela Sixtina Galega. E por un pé dentro da igrexa de Santa María de Nogueira e quedar abraiados coas súas pinturas murais, uns frescos únicos. No resto de España non existe unha obra tan importante como esta, porque temos frescos renacentistas, temos frescos góticos, hai obra románica. Antonio é o responsable de explicar a súa riqueza artística e guía aos turistas que visitan esta xoia do patrimonio galego. Que é un templo románico, é un románico tardío do siglo XII-XIII, pero o que hai que destacar en esta iglesia son os frescos que temos aquí no interior, porque isto é unha obra extraordinaria, a Capela Sixtina da Ribeira Sacra. Daí ven o seu nombre. Este artista en esta obra deixounos unha mezcla de versións, digamos que aquí están representacións dos evanxelios canónigos e máis dos evanxelios apócrifos. Disimuladamente. Grazas ao labor da Asociación Cultural Capela Sixtina de Nogueira, o interior do templo pode visitarse todos os días do ano. Tamén hai outra parte moi interesante que é a que temos aquí en este lugar, e aquí está representada a oración no Huerto dos Olivos. Como agora, por desgracia, non hai sacerdotes e os poucos que hai non dan atendido, pois estamos nos ao frente. É que somos os encargados de realizar mantenimientos, ter a iglesia aberta, as obras que se necesitan, e todas estas cousas corren a cargo da Asociación Cultural. Un lugar único situado no corazón da Ribeira Sacra no concello de Chantada. Exitazo onte na estrea do novo formato de Land Rover Diario e hoxe non o poden perder con Maxi Iglesias de convidado, actor, modelo, escritor, piloto e hoxe tamén pintamonas. Desde as 10 menos cuarto de luns a xoves o novo Land Rover máis show. Abre o prazo para elixir a palabra do ano. As suxestións pódense facer no portal das palabras da Real Academia Galega ata 1 de decembro. A maioría das veces acabanse impoñendo termos que resumen o que pasou durante o ano. Todos eles quedan logo plasmados no xa coñecido polos lugueses como o Paseo das Palabras do Ano. A palabra do 2024 foi cantareira. Esta é a historia de como Mick Jagger compuxo un dos seus temas máis coñecidos grazas a que foi gravar unha película a Australia. Desde o comezo, Ned Kelly era unha mestura entre Robin Hood e Curro Jiménez, un asaltador de camiños australiano buscado pola policía e que gozaba da simpatía do pobo porque roubaba os colonos británicos. En 1880 preparou un golpe que sería o derradeiro. Saiu mal en un tiroteo que a policía resultou ferido. Contouno grazas a esta armadura caseira, pero foi prendido e tal día como a hoxe aforcado. Aquí entra Mick Jagger. Alá polo ano 70 ofreceronlle facer de Ned Kelly nunha película. Plantouse en Australia
foi un enorme erro. A película é malísima, recoñecido polo propio Jagger. Os parroquianos mofábanse del porque non sabía montar a cabalo. Durante a rodaxe tentou suicidarse a súa moza e para rematalo levou un disparo na man. E como son as cousas, no medio de todo este desastre compuxo nada menos que Brown Sugar. Ata mañá.